efectivamente a folga vai ben, cada vez somos máis os que paramos, incluso estamos parando cada vez máis xente que traballa en subcontratas e autónomos que están unindo a nós. Tamén temos a outra gran empresa que traballa aquí na zoa, que tamén se está apoyando, costa un pouquiño máis, pero pouco a pouco se están unindo e de momento a cousa vai ben. Sí, naturalmente todo o traballo que non se fai, as averías cada vez é un número maior, os sociales de xente telefónica xa nos dicen que están pouco preocupados porque cada vez hai máis averías, cada vez máis traballo sin resolver, de operadoras que necesitan ter o resolto rápidamente a empresas. A xente é moi distinta, xente que traballa no rural, que ten que reparar os equipos por postes, que teñen que subir sós, que poden ter incluso un accidente e quedar mirados no medio do monte sin que nadie os poda auxiliar. E despois, os que traballamos máis nas zonas urbanas, pois tens que traballar moi rápido, con moita presión, se cometes un error automáticamente te van a sancionar ou te van a penalizar e o teu traballo vai ser totalmente gratis. E a verdade é que vivimos xa nun mundo dunha esclavitude, porque temos que traballar de luns a domingo, os horarios os que poña a empresa, se un cliente está ás dúas, tú tens que ir ás dúas, pero resulta que tiñas que ir a comer ás dúas, non podes. É a esclavitude laboral que temos hoxe en día. Por un traballo digno, sin explotación!